A campaña do ourizo arranca en Aguiño con prezos moi destacados. Comercializouse unha tonelada de produto e rexistrouse un valor máximo de 22,33 euros o quilo, cun prezo medio de 22,15. O ourizo volveu a protagonizar as poxas na lonxa de Aguiño. Esta mañá arrancou a campaña deste recurso, inicio que se vi posposto sucesivamente polos temporais que se viron ao longo do mes de xaneiro. Hoxe os profesionais saíron por fin ao mar para extraer este prezado recurso e as cifras desta xornada foron destacadas. Se realizaron os primeiros días, non era un mar tampouco moi elevado, deixounos traballar. O que pasa que, non nos deixou traballar da mellor maneira, fomos a mitad dos recolectores e recolectores, só participamos 31 embarcacións, 59 recolectores e recolectoras, e, subastouse, puxose en subasta unha tonelada, 60 e algo de kilos. E, os precios son, impresionantes, a verdade. Xa que o máis elevado foi de 22,33 euros o kilo, quedando a media en 22,15. Precios que o montante general ide por riba dos 20 euros, eu creo que nunca foi. Porque cabe destacar tamén que é o único día que vamos a ir esta semana, porque o resto da semana se entra a borrasca de completo, e saímos estar na casa, que dan alerta meteorológica, e dan ondas de mar de fondo por riba dos 4 metros, é impracticable, imposible facer tareas de submarinismo. Polo que sostén que o inicio da campaña foi inmellorable. Os precios, sí, hoxe mellorable, a verdad. En canto ao mal tempo, que vou a dicir, que non se sepa. Borrasca tras borrasca, pero... A ruta a seguir cando o tempo permita está xa fixada e hai poucas novidades con respecto ao plan do pasado ano. Esta campaña programada ven sendo prácticamente igual ás de sempre. Son 40 días laborales que temos, repartidos nestes meses hasta abril, e se esses 40 días non se consumen, pois quedan o remanente para o mes de decembro. E despois, os topes son igual, 20 kilos por recolector e recolectora, é praticamente a mesma medida, é a mesma, son 60 milímetros, e as tonas tamén son as mesmas, alteración ninguna, só que adiantamos a campaña a xaneiro, pero non se pude ver, era a única novedade, o adianto da campaña. Esta mañá arrancou e puidose ver o ourizo de calidade. O ourizo, así nos primeiros días, sempre se colle o mellor, normal, que o mellor é o que máis vale. E así nos primeiros días, sí, o ourizo é unha calidade moi boa, a verdade. Quedan moitos días, ainda non se mirou todo, pero, tal como as medidas que levamos adoptando, están dando os seus frutos, baixando kilos, a medida, iso, estánse mellorando. E iso é onde temos que o futuro está aí, pasa por aí. Pasa por a sostenibilidade, é unha especie sensible como é o ourizo, é onde nos temos que fijar, é onde temos que facer máis énfasis en tratar de mellorar os plans. Para o que haberá que esperar unhas xornadas máis é para facer unha valoración do estado do recurso e da presenza de cría. As gónadas do ourizo están feitas, está ben, porque están compactas e está bastante ben, e de aí tamén é o precio que leva tamén é por eso, porque está ben. Esta campaña faise en conxunto coa Confraría de Ribeira, aínda que neste inicio só hubo 4 embarcacións que extraeron o ourizo. Está previsto que mentres este aberta se vayan unindo novas embarcacións. Así que o tempo millore e deixe ir con normalidade, sí que se van a aumentar as embarcacións que asistan ao ourizo. De Aguiño irán alrededor de 50 e de Ribeira irán 20. As que andan prácticamente sempre. Esta semana os profesionais non irán ao ourizo á espera de que melloren as previsións meteorolóxicas.